xa non sangra as feridas desas garras que me cubría, e ti como a un ser de luz chegaches o meu balcón, e eu como a un peixe que na ave se transformou. L'escritor recuell en un volumen fantástico un catálogo de criaturas invisibles para la xente mayor. As feridas desas garras. El breve inventario de los seres escondidos é un libro infantil que está a medio camín entre a literatura e a ciencia. Lo que se trata neste traballo basicamente é un volume onde se fai un catálogo de un montón de seres que se tratan como escondidos porque só los poden ver os nenos e non os adultos. É un libro nel que tanto el público infantil como el adulto poden atopar un montón de capas diferentes de interpretación. Este libro nace da imaginación dun neno pequeno. El meu fillo, que se chama Orión, non é diferente del resto de nenos, todos ten unha imaginación tremenda. E Orión foi imaginando como os seres que podrían ser animales, que podrían estar neste mundo, en realidad non tan, pero él foi explicándomos, foi dicíndome como son as camarsopas, foi dicíndome como son os cablolillos e os picocos, os seres que, aunque non los atopemos na naturaleza, ben podían estar. Lo que femos aquí é un catálogo de todos estos animales, damosles unha parte de explicación científica e deixamos outra parte para que os nenos e as nenas, ou tamén os adultos e as adultas, podan dibuxallos e expresarse de alguma forma como los imaginan ellos. Cando eu era pequeno, devoraba libros científicos sobre a naturaleza. Encantábame as fotos, encantábame as descripcións, encantábame toda a parte divulgativa de todo aquello que é científico. Cando Orión e eu empezamos a traballar neste libro, dixemos, moi ben, temos que explicar a todo o mundo como é este noso mundo pequeno. Qual é a mellor forma de fer eso? Utilizar ese método científico, explicamos cómo se comportan, explicamos qué es lo que comen, explicamos cuál es la relación con el mundo humano que conocemos de verdad. Y a partir de ahí deixamos un espacio grandísimo a una interpretación mayor por parte de la xente lectora. Y eso, ainda más, lo que femos é explicar de manera básica, divulgativa, cómo pode ser a realidad que, aunque non se pode medir, está dentro del mundo tamén noso. Nel momento inicial, cando empezamos a imaginar como podía ser este libro, cando falábamos Esther de Pintar e eu, non estaba previsto que el libro fose interactivo, por decirlo de alguna forma. Pensábase que iba a ser un libro al uso. Pero Esther, con moi bon criterio, díxome, temos que fer un libro nel que as páxinas cobren vida. Entonces falou con el ilustrador Juan Torres, un ilustrador granadino, para que dese un pouco de color ás nosas páxinas, pero non ilustrou todos os seres escondidos. Lo que propón Esther, e a min parece genial, é que destos seres escondidos queden para que os propios lectores e as propias lectoras los imaginen, los dibuixen, non só los dibuixen, sino que fagan artísticamente lo que ellos vexan a partir das descripcións científicas deste libro.